Compañeros e compañeras, rematamos 2025, récord histórico de produción, comenzamos 2026, solicitude de ERE por parte da empresa para a extinción de 90 postos de traballo. Igual que sucedeu en 2025, e se retrotraemos anos para atrás, xa non sei se levamos 5, 6, 7 ou 15 anos, ano tras ano, solicitando EREs de extinción para destruir o emprego. En este caso estamos todas as persoas traballadoras, incluso eu que estou aquí sentado, afectados por este ERE. En que se argumenta? Supostamente se argumenta na situación xeopolítica, que vai en contra do que o propio goberno dice, que non se pode expedir pola circunstancia xeopolítica actual, vai en contra de que mantemos casi unha eventualidade do 25% e, polo tanto, estamos contratando persoal e moitas veces non sabemos se contratos subvencionados, e, por outro lado, estamos extinguindo postos de traballo baixo a argumentación de difícil empleabilidade, é dicir, de persoas traballadoras que levan anos no centro e que, debido ás patoloxías que padecen, pois parece ser que teñen dificultades a adaptarse ao sistema productivo actual. Pero por que nos afecta a todos e a todas? Porque tampouco é solo únicamente esas dúas causas ou esa única causa que se pon arriba da mesa. O que pasa é que hai moitas persoas traballadoras que están fartas das condicións económicas e sociais do centro e moitas veces buscan saídas a desesperada, con un futuro laboral incluso incerto. E aquí, no lugar de mellorar as condicións económicas e sociais, mellorar os postos de traballo a nivel ergonómico e as cargas de traballo, o que facemos é todo o contrario, facilitar que aquelas persoas que estean fartas poidan sair deste centro. Pois isto é o que amparan, o que siguen amparando o resto dos sindicatos. E nós non o vamos a amparar. Aquí hai que mellorar as condicións económicas e sociais, sea como sexa. E o que non vamos a permitir é que nos sigan ninguneando. Porque isto temos levado a xusticia e ten dado como vos estos seres. Porque no momento que asina unha maioría sindical, se entende que as causas existen. Ahora, vamos a seguir pelexando, tanto xudicial como sindicalmente. Porque nós como CUT non o vamos a permitir e non van a silenciar a nosa voz. Cando menos a nosa. Non sea deste. Tú que dices? A cada porco sempre chega o seu San Martiño. Iso que non se esquezan.